que nos conte un integrante, un xogador deste clube cullerdense, tamén no delegado do clube de Chave a Aldea. José Francisco Don, Gancho, que tal? Boas tardes. Hola, ¿qué hay? Buenas tardes, hombre. ¿Qué tal, Bueno, Óscar? de momento as cousas parece que marchan ben. Sí, baixamos un pouco o rendimiento. A nosa media está un pouco por debaixo, pero bueno, a ver se nos recuperamos a través dos partidos que fagamos a continuación. Porque, bueno, a ver, é unha categoría nova para nós. Aí na terceira división, sabes, a media de equipos que, bueno, teñen unha media de 40 a 50 chaves. E parece que non, pero hasta po adversario merma a capacidade. Merma a capacidade. É dicir, se o equipo contrario non te apreta moito, ti tampouco metes moitas chaves. Ese é o que creemos que pode suceder eso. Claro, eso quería preguntar, non? O motivo de por que o equipo agora mesmo está anotando menos chaves que en pasadas temporadas. Pode ser o motivo, Sí, unha posible relaxación. sí, exactamente. Relajación é máis que, a ver, os xogadores teñen un ano máis, e todo influye. Todo influye. Pero bueno, de momento estamos sacando os partidos cómodos, pero efectivamente si fuera un equipo máis, si houbera equipos máis competitivos, quizá apretáramos nos un pouco máis. Pode influir algo en eso. Bueno, aínda así, o equipo está anotando menos chaves, pero sacando os partidos adiante e sumando os puntos en xogo. Sí, sí, porque, a ver, a terceira división, a verdad que a categoría non é por non ter en conta os rivales, pero é un pouco inferior a segunda e a primeira. Ten a súa lógica, normal. Nós empezamos aí este ano, como todos os equipos da Irmandad, e, bueno, agora temos que situarnos un pouco e a partir de aí empezar a sumar e competir un pouco mellor. Bueno, inevitable, lógicamente, neste ano de transición e falar de favoritos, hai varios equipos que teñen que subir con toda a seguridade a segunda división. Un deles vai a ser, esperemos, o Aldea. Sí, bueno, estamos aí, está tamén o Meixigo, está tamén o Xismo, o Pazo tamén, é dicir que temos que contar con todos eles. Nós xogamos co Pazo na casa deles, podíamos ganar, e bueno, estamos aí nos este ano queríamos ascender. A nosa meta é esa, ascender á segunda división. E pouco a pouco a ver se estamos na división na primeira división, pouco a pouco. A ver, esas son as nosas metas. Bueno, está claro que hai que rematar entre os dous primeiros, hai ata 4 candidatos, polo que nos comentas, tamén hai Sí, que ter en conta que de momento o Meixigo se están a amosar, non, como máis forte. sí, sí, o México a ver, se reforzou moi ben este ano, xa tiña bon equipo, e bueno, son chavales jóvenes tamén, ten aí unha xuventud, e vemos que o equipo vai a máis, sobre todo polo refuerzo que tuveron. Houve un xogador que era un tal Jorge, que tamén estaba no Villacambre, ese foi un refuerzo importante, bueno, de feito, aí están competindo moi ben. O Xismo empezou un pouco máis floxo, pero bueno, o Xismo vai estar aí tamén. É dicir que depois temos que contar tamén co Pazo, que se reforzou moi ben tamén, algún xogador que veu do Leira que se desfixo o equipo, este ano non participa, e bueno, está aí un home como Maneiro que influye moito, un home que mete moitas chaves, a verdad que o Pazo se lle nota cada partido que fai que vai a máis. Por lo tanto, 4 equipos para 2 prazas, haberá que espabilar, sobre todo, imagino, nas últimas xornadas, na recta final da Liga. Efectivamente, eso é que intentamos. Nós o sábado vamos ir a Suevos, e bueno, a ver se podemos sacar o partido adiante, partido a partido, como dicen os entendedores de fútbol, partido a partido. Bueno, hai que ter en conta, de momento o Meixigo vai líder, pero porque de momento pois Sí, conta os seus encontros por victorias, o Meixigo non descansou, a Aldea sí. sí, efectivamente. Claro. Nós temos un partido menos, porque somos impares e todos os equipos van a descansar. Entonces, aí estamos. Esperemos de que
que podamos ir sumando partido a partido e poder mantenernos aí en esa primeira e segunda posición. Pois esperemos que sexa así, tamén que se metan máis equipos do Concello en esa pelexa, falábamos antes de Oxismo e sobre todo, bueno, pues que pouco a pouco os nosos se vayan ascendendo posicións. José Francisco, moitísimas gracias, como sempre, por atendernos. De nada, cando aquí estamos, para o que sea, vale? Falamos máis adiante. Gracias, un saúdo. De acordo, un saludo. Ata logo.